O Centro de Investigación en Tecnoloxías da Información e as Comunicacións foi creado en 2008 pola Universidade da Coruña para impulsar a I+D e a transferencia neste campo de coñecemento. A estrategia do centro está enfocada no fortalecemento e na consolidación da investigación excelente nas TIC. Para logralo, estrutura a súa actividade científica en 4 áreas: Intelixencia Artificial, Ciencia e Enxeñaría de Datos, Computación de altas prestacións e Redes e Servizos Intelixentes. A estas únese a ciberseguridade como área transversal. No CITIC, traballan máis de 110 científicos volcados na investigación de fronteira para a xeración de coñecemento novo, cuns indicadores de actividade que respaldan a distinción do centro por parte da Xunta. Entre eles destaca o desenvolvemento dunha media de 65 proxectos de investigación ao ano. A maiores, 420 publicacións en revistas de alto impacto, 19 patentes licenciadas e outros 19 rexistros de software son só algúns dos fitos rexistrados polo CITIC nos últimos 3 anos.